Luciana. Hay demasiado ruido ahí dentro de mi mente. Yo no puedo escuchar nada, ainda que ver a gente. Estou escribindo unha cousa. Isto parece un parlamento. Non está escrito a man, está escrito nun documento. Non podo parar de ler. E o motivo é ben sinxelo. Eu leo no meu idioma para así non perdelo. Eu son Ola e a Montilla. Eu chamo-me Rosalía, e venho aquí a Balabares, cando boto unha regueifa o bombo a derretumbares. Moi bon día, eu venho do Cambayón, eu son che aquí o Daniel, e refifo con corazón. Xavi, fixo tamén. Ale. Mañá estaremos todos vivindo a nosa vida e tamén nos estaremos comendo a maza prohibida. Xa remate yo traballo, penso que o vou suspender. Pero bueno, que máis da, ainda teño que aprender. Voy a ir. Ese hype. Teu amor é moi negro como un castiñeiro. O meu amor é moi grande, grande como un outeiro. Ao lado da miña casa hai un lindo castiñeiro. Por amor a natureza, prande e dame un outeiro. Seguimos. O galla para esta guerra, morre xente inocente. Vexo os nenos chorar, o goberno ten metente. O galla para esta guerra, cal non vai gañar ninguén. Por favor, os do goberno, eso firmar un papel. Aquí para rir, tamén para gañar. O meu nome é Manuel, outros chamanme Cebola. Veña a todos compañeros, bota dille unha onda. O mal entrou no meu corpo, xa rompeuse no tellado. Ahora todo o que vexo, eu vexo o mollado. Eric. Hoxe hai que traballar, hai que limpar o tellado, hai que ter moito cuidado de non quedar moi mollado. Defendendo a nosa lingua, o galego nunca morre. Cuidamos o noso idioma pa que nunca sexa pobre. Vos
nosa conciencia. ¿Cuándo tienes a cantar? Los gallegos somos fortes, facendo a poesía, rimamos e recifamos y suena sabedoría. Día, ¿cuándo quieras? Digo yo una cosa, a mí gusta la poesía, como a Rosalía de Castro, que tiene mucha sabiduría. Oye, África. Joder, porque son feliz, son vos boa loitadora, también bajo patinaje, practico a todas horas. Presente y me voy aquí, gustame moitos cantantes, gustame a Taylor Swift. Hola a todos, hola a todas. Hoy se voy a presentar, o meu nome é Gollaidon, e vine a reivindicar. Hola, Samara. Hola, chico, pero hay moito humorista, pode ser tío payaso ou ser tío trapecista. Non sei contar un segredo, eu son che moi humorista, e se sigo practicando podo chegar a ser trapecista. Elena? Loitemos pros animais, coidemos a súa beleza, que non haxa criminais. Menos plástico, máis vida, eso dixo o planeta. Imos sempre polas noites, imos sempre polas noites, eu temo poder perdela. Vos días, compañeros, son vos Miguel de Merza, e desexo vos a todos moi bo día, unha aperta. Deime os legumes, logo tive que ir pra tenda, as legumes son pa cea, non che son para merendar. Que película hermosa que vivín eu aquel día, o lugar de Valadares o meu corazón collía. Xabela Lorenzo, como van? Marta Iglesia, Daniel Casal Vila, Noelia Villa David. Marta Iglesia, a prima de Enrique. Imos falar de igualdade, como di Mondrano Ardén, sexa muller, sexa home, entre as fallas tanto ten. Aquí todos xa sabemos que queremos igualdade, pero o que máis queremos é simplemente liberdade. Tiziana, cando digas. A comprensión importante, este xogo que a vida, o respeto suma puntos que fan ganar a partida. Ei, vai África, quero escutar a África. Na vida hai que ter respeto e tamén ter comprensión, hai falar con sentimento e pensar co corazón. A min sempre me ensinaron o que é a comprensión, por eso na miña vida o respecto é paixón. Vamos! Ali no meu instituto, chamado Camballón, faltaronme o respecto, que importante a educación. Os finalistas, as finalistas, no.
Yeah.